Os mercados municipais resisten a duras penas a parálise provocada polo estado de alarma. Ao tratarse de produtos de primeira necesidade, os postos continúan abertos, pero as vendas caen a contagotas e as prazas atópanse case baleiras. Non está ben, evidentemente. Xa estábamos vivindo unha crisis e isto ainda complicou máis a cousa. Pero tamén creo que hai outras plazas que están en peor situación que nós. Está sendo moi dura, a verdad. As ventas baixaronnos, moitísimo. As vendedoras tiveron que reinventar os seus negocios e atoparon no reparto a domicilio unha oportunidade. A xente aí ten moitos medos, temos que ir polas casas, levándolle as comidas, incluso a veces favorecemos e levamoslle pescado para que eles xa non se movan das súas casiñas e a xente moi agradecida por todo eso. A maneira de comprar dos clientes tamén é diferente. As pequenas compras diarias dan paso agora a unha gran compra cada certo tempo. A ver, normalmente, para que non vayas todos os días, claro, colles, fanche uns encargos, xa para, o mellor para unha semana ou 15 días. As aglomeracións dos primeiros días da cuarentena nos supermercados non se deu nos mercados de abastos. As praceiras lamentan que non se lles dese o mesmo protagonismo de nas administracións. Sí, a verdad que nos abandonaron bastante. Entonces, ahora a xente xa colleu ese ritmo de ir a aqueles 4 sitios, entonces nos quedámonos coa pouquiña xente que ven, levándolle a domicilio. Ante a falta de apoio, son moitas as vendedoras que aproveitan internet para ofertar os seus produtos, pero as praceiras piden aos concellos máis publicidade. Anunciándonos un pouco, dicindo, pois mira, ir á plaza, ir o produto. As vendedoras aseguran que non baixarán os brazos e seguirán traballando para que non falten produtos frescos e de calidade nas prazas de abastos.